benvidos e benvidas unha sesión máis destas conversas Biosbardia, os oficios do libro, como sempre na nosa libraría patrocinadora en Cartabón, en Vigo, que se me permitides antes de empezar en Fariña, e nunca mellor dito de Fariña, e despois veremos por qué, quero felicitar a Cartabón porque acaba de recibir o premio Editio, supoño que porque acaba de facer 40 anos de existencia, pero para a semana que ven van recoller ese premio, así que eu como lector e como cliente voso agradezo moitísimo estes 40 anos e felicito-vos moito por este premio, tanto a Gonzalo como a Maribel. Hoxe nestas conversas Biosbardia temos connosco a Fina Casal de Rei. Fina Casal de Rei é unha persoa que os que estades vendo polo YouTube cando José enfoque esta mesa veredes que ten multitude de obras. Podíamos estar prácticamente todo o período da entrevista falando dos títulos que tes publicado, Fina, e de algúns falaremos nesta conversa. Antes de nada, como sempre, quero presentarvos a Fina. Fina naceu en Xeve, en Pontevedra, no ano 1951, aínda que moi noviña marchou para Lérez, e creo que continúas aí vivindo, en Lérez. Aí sigo. É mestra de profesión, é académica da lingua desde o ano 2013, publicou, insisto, unha manchea de libros, especialmente de literatura infantil, aínda que tamén ten algunha novela de adultos, como esta que temos aquí, A muller xabaril, literatura gastronómica, como estes que temos aquí, o libro da empanada e repostería en Galicia, e algunha outra cousa que escapa un poquinho das marxes. Ademais desta gran produción bibliográfica, é unha das, coido que das escritoras máis laureadas da literatura galega actual, tanto con recoñecementos aquí en Galicia como fora. Ademais, creo que este ano estás como de candidata do premio Astrid Lindgren, que é dos máis prestixiosos en literatura infantil e xuvenil, e despois falaremos tamén diso. Como sabedes, estas conversas intentan pescudar un pouquiño nesa intrahistoria da xente que se dedica ao oficio das letras, e sempre empezamos pola infancia. Ademais, coido que a infancia de Fina é moi interesante de contar, porque ti ías para costureira en vez de para escritora, non si? Pois sí, vexo que estás documentado. Grazas, porque mo pos moi fácil así. Efectivamente, ademais eu, da miña infancia, son como Mark Twain, pódome acordar de todo, teña acontecido ou non. Entón, porque de adultos miramos aquilo pois, con outra mirada, de outra maneira. Efectivamente, antes na escola estabas ata os 12 anos se non seguías estudando. Se seguías estudando, xa marchabas aos 9 para facer o ingreso no instituto e aos 10 comezar primeiro de bacharelato, de moi noviños. Entón, a min primeiro mandáronme aprender a coser aos 9 anos. Nas veigas prefería que non estivese e tal, e parecíalle a miña nai que iso que era como un pouco máis fino, digamos, menos sacrificado. Mandoume a unha tal doña Amelia en Pontevedra a corte e confección, e non se me debía dar moi mal, podería demostralo aquí mesmo agora mesmo, podería facer un corte de mangas, pero no mellor dos sentidos é perfecto como queda poñendo as teas sin ser exactas, así montando, senón desta outra maneira, dalo corte e logo unlas e xa queda a parte de diante con máis, digamos, escote para a mobilidade, sei facelo. Mandaronlle comprar un maniquí e debeulle parecer que non sei se era porque non tiña diñeiro, sempre digo, ou se porque era moito máis grande que a miña e se asustou, mandoume para a escola outra vez. E despois, pois, bueno, fixen o ingreso e aquí estamos. Na infancia, creo que non son orixinal niso. Calquera de nós bebe na infancia para todo o importante que lle vai pasando na vida. Vemos que cando alguén vai por recoller un premio Nobel ou algo así de moita solemnidade, sempre acaba falando da súa propia infancia. Algo hai aí, unha tatuaxe na pel da alma que queda para sempre e influe nos teus comportamentos posteriores, ata o que liches ou que escoitaches, ou todo iso mesmo sen pretendelo, sen ter que finxilo, vaise notando en todo o que escribes. Creo que se xuntáramos todos os libros, seguramente aí estaría a miña propia biografía.
A mí é un aspecto que me interesa moito, porque ti non procedes dunha familia especialmente rica, e no teu tempo as mulleres non tiñan tantas facilidades para estudar. Como recordas a percepción que tiñan teus pais do que ia ser o teu futuro? Falaches agora que te colocaron corte de confección, pero ao final supoño que tamén te animaron para acabar facendo bacharelato e acabar estudando unha carreira. Sí, sí, por suposto, eles querían, como todos os pais normais, digamos, que a súa filla vivise mellor que a eles, as súas fillas, que tiñan dúas, só que eu son bastante maior que a miña irmá. Efectivamente, eles sabían que iso era algo como de importancia, pero unha veciña decíalle: mi Puri, non llegan 5.000 pesetas al mes para sus estudios, claro. Entón meus pais dicían que eu non nos gano, non pode ser, e resulta que o instituto só había que pagar unha permanencia ao principio de 130 pesetas unha vez ao ano, nada máis. Claro, tan pronto souberon fun, de feito eu comecei máis tarde do normal, un ano despois. En vez de facer os 10 anos primeiro, fixen os 11. Pero foi por iso, porque en principio non ia ir. Claro. Por suposto, eles orgullosos e querían o mellor para... Con miña irmán xa non dubidaron. Son 8 anos de diferenza e xa sabían que tiña que ir tamén facer algo. A Santiago non, porque, bueno, daquela non... Ao mellor tamén se podería, pero pensaban que, bueno, maestra xa era unha gran cousa. E hoxe eu penso que tiñan razón. Oxalá merecese esa palabra, maestra. Eu non escondo, son unha mestra de escola, nada máis pero tampouco nada menos. As mestras de escola creo que temos e os mestres, por suposto, unha cousa que non sabemos moito de nada, pero sabemos un chisquiño de todo, de que somos capaces mesmo de ensinarlles algo que a nós non nos ensinou ninguén. Procuramos por donde sexa aprendelo. Mira que cambian as cousas rápido, claro. Antes tamén cambiaban, non rápido como agora en certos aspectos referidos á tecnoloxía, pero noutros sentidos sí. Aprendes, faz de enfermeira e de psicóloga e de actriz nas aulas. Cantas veces diría, se me miran por unha ventá parece que estou facendo ridículo, pero son estrategias para intentar seducilos, que veñan contentos á aula e que aprendan. Saíme polos cerros de Úbeda, pero xa non me acordo que me preguntaches, seguramente non respondí. Ti aquí séntete libre para falar o que te apeteza e o que nos interesa é escoitarte, así que por ese lado non te preocupes. Agora, afortunadamente, eses nenos que... Disculpa, hai algo que me preguntaches que si quería dicirche. Unha pregunta moi interesante que fixeches de como era máis ou menos a miña percepción na infancia, de como foran acontecendo as cousas despois. Pois eu nin soñaba con que un día ia estar aquí falando con César, contigo, nunha entrevista, pois para agardar, porque consideran que pode pagar a pena escoitarme como escritora. Nin o soñaba. Dicir, non é que fose un soño prohibido, era moito peor, porque nin o soñaba. Claro. Non é que mo prohibise, é que nin se me ocurría pensar que un día podería chegar a escribir libros, etcétera, etcétera, algunhas outras cousas que foron acontecendo. Só sei que grazas a ser mestra de escola, no meu caso, influiu en que o pouquiño que sei eu aprendino en 40 anos dando clase, e logo tento seguir aprendendo algo, só que a memoria vai a menos, pero algo queda. Xustamente preguntábache por ese momento en que descobres a lectura. Non sei se foi durante a carreira, antes, porque eran outros tempos, non había acceso aos libros que temos hoxe. Non, libros non, sempre digo que tiven poucos, que non pasei fame de xurelos, pero de libros sí, pero non de historias. Eu fun afortunada nese sentido, porque tiven unha inmensa biblioteca oral. Meu pai
contábame moitísimas historias. As de lobos e raposos creo que as sei todas. De feito, unha das cousas que escribín, que está aquí, Desventuras de un lobo namorado, non deixa de ser como unha homenaxe a meu pai, e nese libro aparece como un revolto daquelas historias de lobos. Imagínate, os lobos acaban mal en todas as historias, se están namorados, meus pobres. Pois este Desventuras dun lobo namorado, por exemplo, ten que ver co que meu pai me contaba, que, por certo, cando ao final, que xa como ten tempo non lembro moito, pero sei que ao final, nunha das historias reais que me contaba meu pai, o lobo acababa un machado, o Isidro Labrego, pois batíalle cun machado cando estaba ali deitado no carro, esnaquizabo. Entón eu, con eso de o políticamente correcto, quería ser máis suave, entón puxeno así como de outra maneira, que non pasaba nada diso, e meu pai leuna antes de publicalo e dime el, pero isto non era así, isto non era así, e acabei dándolle unha volta e poñendo máis, como dicía el, que digo, mira, tiña razón, a mí non me traumatizaron en absoluto as historias que me contaba, e moitas eran políticamente incorrectas, e mesmo me ensinou que o utilicei sempre, mesmo en historias dramáticas, que moitas veces o humor suaviza o drama, e ás veces estás lendo algo que te oprime por dentro e necesitas, como quen sube unha escaleira moi empinada e moi longa, necesitas eses descansos de cando en vez para respirar ou para saloucar, de humor mesmo. Creo que el, non sei se sabendo ou sin sabelo, me ensinou diso. Libros non tiña efectivamente moitos, pero si tiña a sensibilidade meu pai de cando cobraba, que era os sábados. El foi mecánico de motores de barcos, que para min ten a súa... construían motores nos talleres Pozó de Pontevedra, ali traballou dende neno ata que se xubilou. Traíame un conto de fadas, ou despois xa eran aqueles do Capitán Trueno, pero primeiro eran de fadas, e a min encantábame. E miña nai, que supoño que tamén pasou fame de lecturas, eses eran faciliños de ler, que non tivese moito hábito, decía, parecía que era unha gran pedagoga, era unha gran nai, pero pedagogía de estudos académicos non tiña, era intuición, e decía, agora non toca en estas cousas, xa o lerás, vou non ler eu primeiro e tal. Entón eu naquele momento odiaba, decía, quería lelo eu, pero que ganas me metía. É dicir, mira ti por onde, decía, agora toca ir, imagina, pois a un recado á taberna, e despois xa les. Esas cousas, cando de verdade nos parecen bonitas, non entendo por que temos que empuxar, levar da man, sí, seducir, sí, a veces simplemente lendo unha páxina ou un detalliño. Lembro, por exemplo, que fora o último ano de clase, que te acordan moitas cousas, porque foi como ir despedíndome todo o ano. Entón, acórdame que cheguei á clase e lles dixen, eran de primeiro da ESO, estáballes dando galego e matemáticas ese ano, deixaronme dar as dúas cousas, eu feliz. Entón, pois din ali no Instituto Illa de Tambo de Marín, chego a clase e como acababa de lelo, dígolle, ai, que libro máis bonito acabo de ler, titúlase Enderezo descoñecido, son só cartas, e ademais é delgado, nin siquiera mete medo, son só cartas entre dúas persoas que eran amigos da alma, amigos casi irmáns ou irmáns íntimos, e como se van afastando ata odiárense, e como en cada carta, de maneira sutil, só unha frase, só unha palabra, e vas vendo, casi lle tocas coas xemas dos dedos, a esa sensación de como enfría, como enfría esa amizade, con ese final apoteótico,
debería dicir, e con ese final apoteótico e tal, e dinme os nenos, que eran de primeiro de eso, profe, está na biblioteca, debino dicir naquel momento tan, porque agora xa hai moito que o lin, hai 14 anos que me xubilei, ou seja, xa hai moito, pero naquel momento así en quente é como unha pequena cousa, contaxias a quen sexa, se a ti tamén te contaxiou. Creo que a maneira de eu agradezo que me cantas veces a persoa coa que vivo dende hai pois 52 anos, ás veces ler primeiro el un libro e contarmo, en lugar de dicir, xa mo contaxe, xa non o leo, eu encantada cando mo contaba, e logo entrarme unhas ganas tremendas igual de lelo con tantas ganas igual, sin ou cando che conta unha película que é moi boa e che o fan con queres vela igual, non dis, pois xa non a veixo, depende como che o fixeran, polo menos a min parece, e tamén volvín sair polos... Non te preocupes que xa te traio a terra agora. Acabas a carreira, empezas rapidamente na docencia, nunha Galicia, claro, estamos falando da Galicia dos anos 70, ¿no? Principios dos 70. A principios, sí, cando empeza a EXB. Claro, onde estaban moitas cousas por facer, especialmente no eido do galego. Eu sei que ti tiveches moitas experiencias de intentar involucrar os teus alumnos no estudo do que tiñan máis cerca, ¿no? Que ás veces é o que máis esquece na escola, o que está máis cerca, ¿no? Sí, empezábamos a nós polo mapa mundi e ao noso recunchiño non chegábamos nunca. De feito, eu durante anos de nena pensei que o norte era arriba, o sur abaixo, miraba o mapa pendurado na parede e dicía, pois chovendo tanto arriba no norte en Galicia non sei, porque non se inundan os de Andalucía. Pensaba eso, arriba, o norte, o sur abaixo. E todo costa abaixo. E todo costa abaixo. É dicir que eso fúmolo, pois iso, evolucionando e aprendendo pouco a pouco que por onde debes empezar é pois polo plano da propia aula. E ata facer un xogo de facer un debuxo coas mesas no tabuleiro, ti fai este percorrido por onde aquí indica, a ver si e vas metendo ese plano que se vai ampliando ata chegar, pois, nin siquiera o mundo é só a terra, que hai máis. Claro. Entón, pero primeiriño comezar polo que podes tocar, palpar, eso tamén o vas aprendendo, por suposto, claro que sí. Falábache que nesa época nin sequera existía o galego sí, como materia. Eu acórdome ainda de comezar na aula pois rezando Ave María como profe tamén, o de galego nada. Eu sí que comecei a facer obriñas de teatro, simplemente lles contaba un conto deses contos tradicionais que eu levaba tatuados e sigo levándos por dentro, contáballos coa idea de, xa no comezo de curso, de seducilos, porque sempre pensei, un profesor ou unha profesora, unha mestra, o primeiro que ten que facer é intentar que a queiran, porque se queres que aprendan algo e che teñen manía, primeiro que te queiran, e logo pois imos aprendendo cousas, ás veces xuntos, ás veces aprendes ti deles. Entón, coa lingua, eran daquela, a primeira escola foi en Pontecesures, ali fixenme poeta, en galego. Teño na casa aínda escritos mecanografados, que mos mecanografaba o meu compañeiro daquela, porque eu aínda non escribía máis que a man. Entón, uns poemas que falaban do que o primeiro do soa que me sentín ao chegar a aquel cole porque ia morta de medo, 19 anos, non sabía onde comer, non sabía onde dormir, non tiña coche. Pontecesures está a 30 e algo kilómetros de Pontevedra, ou si está, a menos. Pois eu parecíame que estaba lonxísimo, non sabes o conto aquel de din que que lonxe é, pois din que ainda hai outro tanto, pois sabes, pois o mundo. Pois eu parecíame que era moi lonxe, tiña medo a perderme naquel pobo, mira que era pequeno, Pontecesures, unha rúa e casas a ambos lados. Pois eu, dende o cole que estaba lá arriba xunto ao Pino Manso,
baixei e busquei un bar onde comer, que unha moza entrase soa nun bar daquela, e outras viviron cousas moito máis disparatadas, pero era non habitual. Entón eu ia morta de vergonza. Había obreros comendo, e os obreros non lle tiña medo, de feito a meu pai adoraba. Claro. Entón, pero ali estaba morta de vergonza, púxeme como de costas para as demais persoas, mirando para a ventá, e caían máis vaguas, porque non sabía que facer. E ora onde durmo, onde paro, ofréceme a súa casa Avelino Pousantelo, un dos últimos galeguistas que coñeceron a Castelao, como unha filla máis. Estaba libre a habitación de Mario, que xa morreu tamén hai moito, que vivía en Vigo. Entón, bueno, tratáronme como unha filla máis, tería moreas de anécdotas, pero que me pasou aí ao coñecer ese home? Que falaba galego daquela, no ano 70, igual que a meus pais, e non sentía complexo ningún, vergonza ningunha, nada de diglosia, que por certo non sabía o que era esa palabra sequera. Entón, vexo que ten algúns libros publicados. Ostra, é un señor importante, tiña algúns libros publicados. Empezas a facerte preguntas, empezas a saber, aunque pareza un tópico, ás veces os tópicos só son verdades moi evidentes. Para amar, para coñecer, ou para amar hai que coñecer, hai que saber. Empezas a saber do noso pasado, a saber dos nosos, a saber cousas que escribiu Castelao, aquelas cousas que son deliciosas para calquera, como simplemente os retrincos, ou cousas máis pequeniñas aínda, que caben na palma dunha man, como a Marquesiña. Creo que son 6 ou 7 frases, nada máis, e dan para unha novela de 300 páxinas na túa cabeza. Chamábanlle a Marquesiña, e iso que non tiña nin chambra para ir á escola, depenicaba patacas, andaba descalciña, o único doce que comera na súa vida, que probar, era unha pedra de azucre, e aínda así chamábanlle a Marquesiña. E remata, porque súa nai traballaba na casa do marqués de xornaleira, e dicir, que cousas máis deliciosas, e que empezas a descubrir todo iso, e dis, ostra, e aquí, e logo veñen aqueles cursos de galego, e aprendes o que non sabías sobre a nosa propia historia, empezas a sentir orgullo do que antes sentías vergonza. Eu era das que lle decía a miña nai e ao meu pai, imos ao médico, allí non habléis gallego, tenos ese escape, que somos de la aldea, e ninguén quería ser nin pobre, nin da aldea, nin ignorante, e parece que estaba ligado co galego. Claro. Entón empezas a descubrir que é mentira, que non era así, que moitísima xente que pagaba a pena estaba simplemente agochada con kilos de mala pintura. E aínda hoxe notas que fai falta iso, coñecer, que algo falla na transmisión de iso que eu tiven a oportunidade de descubrir. Ao mellor facían falta, non sei se cursos, se o que, pero algo, porque noto que moita xente que aínda sigue con reticencia, que non son malas persoas, pero é que pensan, aínda teñen ese prexuízo tremendo de que o galego para qué. Pois simplemente traería o meu fillo aquí que presumiu cos madrileños, el vive lá dende moi novo, cando foron a Brasil, e dicían todos, ostra, Marcos sabe brasileiro, Marcos sabe hablar en brasileiro. E digo, non, eu só me entendía porque como sabemos, bueno. E xa que falas disto, depois retomaremos máis o pasado, pero xa que falas disto, coa túa experiencia docente de tantos anos, non? Como notas esa evolución? Porque a nivel institucional o galego fortaleceuse neses anos, pero en cambio a nivel social parece que se debilitou, ou polo menos non acadou ese punto no que seguramente vos, os que estabades dando clase a principios dos 70, pensabades que ia chegar. Eu fun afortunada, porque vivín a época en que aquela lei de normalización lingüística do ano 1983, cando o galego entra nas escolas,
a ilusión con que os mestres e mestras daquel tempo. De feito, os escritores e escritoras do meu tempo éramos mestres todos, Agustín Fernández Paz, Xavier do Campo, Paco Martín, e podería seguir con moitísimos máis, todos daquela mestres de escola. Hoxe a literatura está máis normalizada. Pois hai abogadas como Ledicia Costas, hai enxeñeiras como María Canosa, hai detectives como Ana Alfaya, hai, bueno, non sei a profesión por onde empezaron todas, pero todas escritoras, é dicir, normalízase a literatura é boa por riba dos tellados do mundo, pero a lingua, pola contra, aquel entusiasmo que había de intentar aprendela con ganas e de nós mesmos transmitirlle ao alumnado con ganas. Creo que iso en parte débese a ese decreto de bilingüismo que eu dei matemáticas en galego e non aprenderon menos matemáticas por iso. As ciencias acabaron pois cortándolle as ás de poder aprendelas en galego, e quen di iso, outras asignaturas, iso influiu moitísimo tamén. É dicir, non é só iso, porque se seguiu vivo en tempos tremendos de escuros totalmente, como naqueles séculos de silencio antes do rexurdimento, e mesmo cando foi da guerra civil despois, vaya por Dios, os galegos que tivemos que mal nos trataron a lingua. Pois na época da ditadura era galego, claro. Pois xa ves. E aínda así seguiu viva, pero agora todo o mundo, vivas na aldea ou vivas do mar ou vivas do que vivas, todo o mundo ten a oportunidade de aprender o castelán. Entón creo que os perigos de si que son diferentes. De momento, aínda por fortuna, está aí e a ver que pasa, porque disto xa falou Alonso Montero hai tantos anos naquel libro que, bueno, onde que publicou primeiro, que escribiu en galego e publicou primeiro fora de aquí, me parece que fora en Bos Aires, non me acordo onde neste momento, e non quero, que publicara en galego e logo aquí en castelán, facendo como era como unha chamada de atención. E por que en castelán? Porque eran os que falaban e lían en castelán a quen quería en realidade dirixirse, para intentar remover a súa conciencia. Os que xa tiñan conciencia de identidade non necesitaba expoñerlle. Pois, aínda hoxe segue a ser un referente iso que escribiu ese sabio. Dedícaste a escribir literatura infantil e juvenil, pero nun momento onde iso non existía, nin sequera existía como concepto na literatura galega. Ti recordas ese momento en que decidiches escribir por primeira vez e decidiches escribir pros nenos e nenas? Recordo incluso as primeiras mesas redondas que o tema era: existe ou non existe a literatura infantil? E chegamos á conclusión de os enrevesados decir, bueno, literatura infantil é a que escriben os nenos. Xa. A única literatura infantil real é a que escriben os nenos. Pero logo, bueno, literatura infantil é aquela que tamén lle gusta aos nenos e ás nenas. E xa está. E así vale para todo. Preguntábasme, disculpa, se recordas o primeiro momento en que decidiches escribir e por que escribir para ese público? Non penses que foi así, unha mañá levanteime, non sabía que facer e voume facer escritora. Non, iso é como namorarte de verdade, é máis pouquiño a pouco. Entón, eu non era consciente cando ia a dar clase, xa naquel primeiro cole fixen aqueles poemas como para desafogar do medo que tiña, e eu marchaba para Cesures, que máis ou menos que está en Ningures, e tamén
falaba de maldita ignorancia, rexeitar da linaxe, como é, esquecer, non, rexeitar a infancia, non sei, da linaxe, tal, falaba como que me daba conta, eu como desprezaba a miña lingua, porque empezaba a darme conta, foron aqueles poemas en galego. Pero consciente, non o fun, creo que foi despois de algún dos primeiros premios e que nos xornais empezaban a dicir a escritora Fina Casal de Rei, e dixen, ostra, chamanme escritora. Eu morría de pudor, de vergonza ao principio, porque me parecía escritora. Parecíame moito máis do que me parece hoxe, porque hai de todo, como os albaneis, e como a todo. Hai nos bons, hai nos non tan bons, supoño que todo o mundo ten dereito, pero somos diferentes e, en fin, que a min aquelo de consciente, comecei a escribir facendo esas obriñas de teatro. Primeiro solo eran, contáballe e logo representábamolas na aula, en galego sempre. Podo presumir hoxe do que un tempo estuve en Caladiña, que unha directora denuncioume porque fixen teatro en galego, e menos mal que os pais e o alumnado pensaban diferente. Ademais foi despois do da lei de normalización. A pobre estaba un pouco ainda sin non collera o camiño dereito, pero en fin, foron tempos de xa pasaron e xa está. Pero consciente, tamén fun ou vouno creendo pouco a pouco, pero sei que non cheguei aínda a iso que chaman perfección. Sei que está ali nun punto como no Aleph, non sabes? Está nun punto e digo, estou facendo unha historia e digo, esta está ben, está redonda, pero logo sigues pulindo e chega un momento en que sabes que a perfección o ser humano sigue aprendendo sempre podes facer un chisquiño mellor, e aí é onde estou. O primeiro premio así que para min foi importante foi o premio Merlín. Só tiña publicado un libro, Mutacións xenéticas, só un, que anda por aquí, pero este xa está noutra editorial, sí, está en claro. Xerais, e fora publicado en Vía Láctea a primeira vez. Entón, que me acordo que foi porque un compañeiro chamou a editorial, que eu non quería, que morría de vergonza. Chamou a editorial e deixeino quedar na librería Michelena de Pontevedra, que xa non existe, era unha gran librería. E deixeino quedar ali o original e ao cabo dunha semana chaman que o queren publicar, eu alucinada e feliz, chaman pouco despois de que o queren traducir ao catalán, e eu pensei que era unha mentira. De feito, chámanme así en castelán e din, nos gustaría traducir al catalán, era na editorial Bromera, que despois traducín bastantes libros ali. Eu pensei que era unha broma dun amigo e dixen, non me digas, daquela ainda non era cos móviles e tal, non me digas, lo queres traducir? E debinlle parecer, en fin, parva de todo, pero foi unha anécdota que é real. Vamos, dan o premio Merlín e pregúntame un xornalista, eu novata de todo en publicacións, só tiña un, e dime, que che parece máis difícil, escribir para nenos ou para adultos? Non era un xornalista como o que me acompaña, entón non sabía de min moito, non sabía que eu era unha novata. Entón, pois, que che parece máis difícil? Eu dixenlle, o que me parece difícil é escribir ben, como fan os xornalistas, ou como facedes, nos titulares puxeron Fina Casal de Rei non distingue entre niños e maiores, e a min parecerame un mal, doérame na alma, dentro estaba ben recollido, pero eu parecíame unha ofensa, pero que pensan, que vou a dar clase a un asilo porque non sei a onde vou, pero bueno, esas cousas que cos anos relativizas doutra maneira, o que falabas de como me dei conta ou tal, pois
un premio ábreche portas, sirven para iso, non para dicir que un libro sexa mellor. Quizáis non sexa malo, pero é posible que incluso nese mesmo concurso houvese outros que a outra xente lle parecerían mellores. Sí, claro. Pero tiven a fortuna de que yo concederan. E iso abriume portas e xa empecé a... Xa non pensaba presentarme a máis porque me parecía o premio Merlín o máximo. Xa para que máis? Pero teño yo que agradecer. Acórdame que lle levei o Misterio dos Fillos de Lúa a Bragado, que estaba de director de Xerais. Entón el díxome... Recén chegado de director. Sí. Por que non o presentas a un premio? Tamén me pareceu mal. Por dentro dixen, dime así para quitarme, para sacarme de diante, non lle gustou. E dixen, pois agora presento. Presentei no barco de vapor e tiven a fortuna de que o concederon. Pero a raíz de aí concédenlle tamén o Premio Nacional de Literatura. Aí foi onde me asustei e nunca me presentei a un premio de literatura infantil e juvenil, nunca máis. Pois tampouco foi para asustarse. Mais ben... pero é que o Premio Nacional ti non te presentas, eu por pouco morro dun ataque de satisfacción persoal, falades moito, pero eu non nin soñaba con esas... acórdome perfectamente de como foi cando me chamaron. Estábamos no recreo, eu non tiña garda ese día, estábamos na sala de profesores, non había móviles, insisto, a sala de a dirección era onde estaba o teléfono, enfrente ven un compañeiro e di fina o teléfono e dinme, como me convén, digo a pé da letra: soy Fernando Lafuente, su director general de libro, y le comunico que su maravilloso Misterio dos Fillos de Lúa ha sido galardonado con el Premio Nacional de Literatura. A partir dese momento quedei xorda, non fun capaz de entenderlle. Aí non pensaches que fora unha broma? Non fun capaz de entenderlle, non dixenlle discúlpeme, falamos máis tarde. O caso é que eu cortei e fun á sala de profesores. Facíame falta ali un compañeiro que tivera antes, que está aí detrás, que é co que vivo dende hai moitísimos anos, e necesitaba un abrazo del. Tiña gana de chorar en vez de rir. Como reaccionas diferente, depende. Por exemplo, feliz, dei unha risa cando foi do Merlín ou cando foi o premio de B, que foi antes, no mesmo ano, pero antes de que me deran o Nacional. Foi en xaneiro, cando mo concederan. Ese quedei impactada porque para min era un premio inmenso, o Premio Nacional de Literatura, un premio ao que non te presentas, que che dan a nivel do Estado. Buah, parecíame que era todo relativizas cando estás preto e sabes que outros que non o teñen igual o merecen tanto ou máis e relativizas, pero no momento... Lógico. Puf, de feito, os meus alumnos, mira como me vían, que me chamaron aquel día por teléfono a todas horas e tal, e o meu alumnado víame tan agobiado que dicía: profe, se souberas que che ian facer así, presentábaste. E non... pobriños, que creo que me querían igual que eu a eles. Estiven 25 anos ali, en Moraña. Cheguei á sala de profesores e nin linguaxe inclusiva nin narices. Eu cheguei e dixenlles: compañeiros, acábanme de conceder o Premio Nacional de Literatura. E senteime, pero pálida, como medio mareada, e nisto toco o timbre para ir para a clase e dime Ángela, a profe de religión, non me esquezo, bota unha man polo nome e dime, todos serios igual, e dime: non te preocupes, Fina, que che vou para a clase, como se morrese alguén. E foi, vamos, alegráronse un montón, case tanto como a min, porque despois fixeron unha festa entrañable, da que teño na casa unha placa que gardo como ouro en pano. Pero a reacción foi así, diferente, porque non te presentaches e non o esperas. Non crees que sexas a mellor do mundo, que sexa o mellor libro, por exemplo, de España daquel ano. Para empezar, que levante a man o que le todos os que se publican nun ano. É ser unha afortunada, unha sorte. E iso non hai que esquecelo. Quen o esquece, convírtese así, non está ben.
Ti antes falabas de Agustín Fernández Paz e de Puente do Campo, que eles eran dous escritores, sobre todo eles, seguramente algúns máis, que eran moi conscientes do labor que era necesario naquele momento de normalizar e de levar o galego determinados formatos literarios que estaban xa noutras linguas pero que non había acceso a eles. Eu non sei se ti che pasou un pouco mesmo. Sobre todo porque empezas nese momento da eclosión das coleccións de literatura infantil e Eu juvenil. estive moi pegada a eles. De feito, hai moitas fotos onde estamos os 4, con Paco Martín tamén. Mestres xuntos na mesma mesa redonda que adramos. A primeira mesa redonda foi en Vigo, a primeira na que estiven falando en público como escritora, que era cando existe a literatura infantil, era o tema. Entón estábamos, e acórdome que novata de todo, non sabía que o meu apelido ia diante do deles, e dixenlles deixádeme falar primeiro, porque se falo despois, e vos xa dixestes o que eu tiña pensado, non sei que dicir, porque cos nervios teño que telo preparado aquí, a ver que digo diante do público. A todo isto, co tempo tamén fun aprendendo que falar en público sen público é moito peor que con público. Xa. É moito, o público quece a roupa, como arroupan os libros, aunque non poidas lelos todos. Dice, teño que falar dun tema que descoñezo e teño libros na casa que tratan ese tema, estou tranquila. Claro. Porque aprendo, paso pola miña maneira de velo e despois son honrada cando yo conto a outro. Pero sei contarlle algo. Non me contestaste o que che preguntei. Que me preguntaches? Se ti eras consciente naquel momento dese labor normalizador que tiña a literatura infantil e juvenil en galego. Eu creo que sí. Sí que era, porque empezamos a... Era consciente como non. Si eu empecé a escribir as obriñas de teatro para co meu alumnado, como non sabía aínda, estaba descubrindo, si soubese dos contos de Dieste, de Fole, contos maravillosos que llos contaba despois ao meu alumnado, anos e anos despois de que os escribisen e seguían maravillados con eles, igual que me fartei de contarlle o Suso de O crepúsculo e as formigas de Ferrín, e ademais contaba yo así. Non sabedes o que me pasou cando era unha moza, acordoume hoxe, non sei por qué, que me chamaron de noite a ventá, como a quen que eu era o Suso, en vez de Suso decía Fina, e quedaban, e logo decía, iso é un conto que está en tal libro, e éramos conscientes. E máis, aquel vocabulario que lle sabía que aprender ao principio de cando deixaron dar galego nas aulas, eu metíallo nesas obras de teatro para que o aprendesen mesmo sen se dar conta, e así evitábamos o que lle pasou a unha alumna que atopamos non hai moito, Mariano, traballando nun establecemento público, e contounos cando lle daba clase un compañeiro meu, e contou: nós que falábamos galego de toda a vida, aquel vocabulario que tiñamos que estudar, algún era allío de todo. Era como cando se empezaban en Embargante naquel intre. Claro. Pero era, e acórdome que o profe de galego nos dixo, a min díxome, escribe no tabuleiro, escribe unha frase coa palabra meixela. Eu pensei que meixela era outra cousa. E eu puxeme toda colorada, e non escribía, el berroume. E dixo, escribe unha frase coa palabra meixela. E collín e puxen. Tiña moita calor e foi refrescar a meixela no río. E díxome, moi ben, e xa está. Pois intentaba, para que non pasasen esas cousas, metelas dentro do contexto, esas palabras que, por exemplo, mesmo cando a normativa é lóxico que haxa, todas as linguas teñen unha normativa, o galego comezaba aínda con todo iso, cando nos enfadábamos, e un pouco din que é unha cousa, despois din outra. Ois que é unha lingua que estivo pisoteada montóns de anos, tens que entender, si todas as linguas vivas evolucionan, nos estamos rescatando aínda hoxe, seguimos a rescatar palabras maravillosas, bonitas, deliciosas, que non que pasaron, que estaban case só na memoria dos nosos maiores. Entón, acórdome cando decíamos pasar de Brán a Verán.
Pois bueno, pois resulta que si remexes pois, no noso pasado, nos libros, e na orixe latina e tal, pois era así. Se lle queres, acéptalo, e non tira cada un para un lado. Eu sempre poño de exemplo aquel libro El perfume, Sí. que fixeran despois unha película, cando resulta que ao final aquel que facía eses perfumes que tanto atraían fai un perfume tan bo, que se impregna dese perfume, é tan delicioso que todos tiran del cada un pa un lado e acaban esnaquizando. El era ruín e merecía que era un asesino, que é o libro lino, entón merecía, pero co galego, que non é ningún asesino nin nada diso, que é todo o contrario, se cada un tiramos para un lado, non imos a ningures. Entón, claro que se necesita unha normativa, e as variantes é unha riqueza, pero non temos que pensar que iso está mal, nin que é lóxico que teñamos un dicionario para poder consultar. Por certo, o dicionario da Real Academia ten máis de 100.000 consultas diarias. Iso é bo. Claro. Agora que xa que falas diso, no 2013, esa escollida académica, non sei como reaccionaches, se tamén choraches, se tamén che deron o pésame. Pois, en principio, a quen me chamou primeiro, porque primeiro chamante por si non aceptas, xa non... Xa non fa festa, claro. Claro, pois en principio dixenlles que non, e non porque non me parecese unha honra inmensa, senón porque digo unha mestra de escolas, que vou facer aí eu con esa xente tan superimportante. Entón, chámame un académico, Ramón Lorenzo, que eu non tivera trato directo con el nunca. E hoxe agradezolle porque polo menos para aprender sí que me serve, para seguir aprendendo. Convenceume de que podía aportar o mismo que calquera outra persoa e que o que xa levaba feito. El atopoume méritos, igual que outras persoas que firmaran a proposta para entrar, convenceume, porque no fondo a humildade, si te pasas, non deixa o mellor de ser outra maneira de todo o contrario. Xa. Entón, digo, pois é unha honra inmensa, intentarei ser útil de alguna maneira. E bueno, eu son neste momento, mentres a saúde me deixa, que coordino Primavera das Letras, que por suposto é un equipo, non son eu soa, pero algunhas ideas foron miñas das que estou orgullosa, por exemplo, da película A orixe da nosa lingua guapa, contada como yo contaba eu ao meu alumnado, pero en película. Claro. E a onde fun buscar os actores, a onde fomos, non debo decilo en plural, pois a Moraña, porque é onde estive en 25 anos. Claro. Entón era como entrar na miña casa. E creo, estou moi orgullosa de que me quedou a que fai de actriz Fátima Ruibal, fora alumna miña ali en Moraña, despois xa era profesora de galego nun instituto, e fixo de actriz xenial, tanto a parte realista como a fantástica, fixo como a profesional. Calquera pode ver o que iso A orixe da nosa lingua guapa, pode verse por suposto gratuitamente, enchufade a tele para velo máis grande, porque está moi ben. Ela actúa xenial e bueno, pois quen di iso, facemos o que podemos e seguimos aprendendo. Supoño que agora que estás xubilada do ensino, estás máis pendente dese tipo de actividades, ou non? Estive na executiva ata o pasado marzo, abril, 8 anos, xa lle toca a outros. Eso pois tamén me ocupaba máis polas reunións. Claro. Pero, bueno, sei que calquera de nós somos necesarios, pero imprescindibles ninguén. De feito, os cemiterios están cheos de imprescindibles. Por suposto. Gustaríame que nos contases un pouquiño cal é o teu método de escrita. Porque ti realmente, como ben acabas de contar, empezas a escribir xa con 40 anos. É
dicir, xa non A eras... publicar, que non é o mesmo. Por iso que che quere preguntar. Realmente xa era un hábito que tiñas de antes, e non estabas como segura de ti mesma, ou como é a túa evolución a respecto do propio oficio da escrita? É que eu, cando non mintes van chegando as cousas, nin soñaba con publicar. Para min o de escritora era unha palabra moi grande. Entón, eu facía cousas como o alumnado precisamente para normalizar a lingua, para intentar normalizala, como algo máis pedagóxico, facíamos obras de teatro relacionadas con temas da propia localidade que non son impublicables fora dali, pero a min iso non me importaba, era a min e a montóns de profesores, de mestres e mestras, non son única para nada. Pero a publicar empecéi despois daqueles cursos de galego de especialidade, de enchouparme de galego, de facer como para examinarme a min mesma por libre, que daquela en Pontevedra non había na escola de idiomas, de graduarme en galego, fixeno en 2 anos, non porque sexa moi lista, senón pola fortuna de que ao ser galego falante dende nena, aunque fixese como o Guadiana aquel tempo de rexeitamento da adolescencia, eso axudoume a non ter que estudar che indirecto, complemento indirecto, te complemento directo, non me facía falta. Claro. En ler o che o te, témolo ben, xa che soaba ben no oído. Nin teístas, nin cheístas, e todo iso xa acertaba a primeira. Entón, é un decir, vamos, como axudábanos. Eu de descubrir a nosa literatura tive moita fortuna coas persoas que dei neses cursos, con María Vitoria Moreno, que despois fixémonos por moi amigas, aprendín moito desa muller que non era galega, como se fixo galega, como dicía ela, nunca lle poñerei os cornos a Galicia, por como se fixo, pois por coñecemento e por amor á lingua e por dar con Alonso Montero nun dos institutos, etcétera, etcétera, porque non vimos a falar dela, pero podería. E nese curso que nos deu ela, dixenlle as compañeiras que foi, teria eu, pois non sei, 38 anos, ou dixenlle, eu vou facer como a Cabanillas. Ela falábanos con tanta paixón da noite estrelecida e de Samos e de todas aquelas obras. Eu dixenlle as miñas compañeras de grupo, eu vou facer como a Cabanillas. Vou empezar a publicar a partir dos 40. E cumprino. A verdade que sí. E cal é o teu sistema de escrita? Escribes todos os días? Escribes así por atracón? Son unha indisciplinada, totalmente indisciplinada. Quedaría moi ben dicir, levántome a tal hora, escribo de tal a tal hora, logo tomo un café, porque resulta así como moi romántico, moi... Despois saio, saco can, non teño can, pero bueno, despois saco can a pasear e tal, pero non son moi indisciplinada, moi por arroutadas, porque podo, explícome, non vivo diso, e ao mellor, porque non vivo diso, polo menos houve un tempo en que podería. Agora non podo porque por lei non me deixan. Non deixan que vendamos máis libros ao ser xubilados e ter unha pensión. Deixan que heredaras de quen sexa 1000 pisos e podes ter o beneficio deses pisos de alquiler dos que sexa de 1000 pisos. Pero se traballas e estás xubilado, és penalizado, entón quitanche a pensión. Co cal, non me comprenden moitos libros, pero ledeos. Bueno, hai algún libro teu que xa supera os 100.000 exemplares vendidos. Iso xa o superaba, agora debe superar ben, non sei, ti que eres máis contable que a min, máis de 300.000, o de Lúa, por exemplo. Carai. A placa dos 100.000 foi o primeiro ano a raíz do Premio Nacional, mira como che abren portas. Porque os de SM daban antes unha placa, agora non a dan, se non teríanme que dar algunha máis. Pero sí, e logo, eu que sei, hai outros libros sin ningún premio que para min teñen o premio máis importante, que é o dos lectores. Por exemplo, eu nunca fun con a Nalla en castelán por aí a ningún encontro. As de Mosca Paranxo vai na 43 edición e acaban de sacar agora nunha nova colección, como que sacan só os destacados, os
Entón, dunha galega, pois escolleron ese libro. Eu feliz, encantada. Bueno, non me acordo que me preguntaches. Desta volta contestaches ben. Así non suspendo todo. Falabasme ao principio da influencia que tiveran esas historias que che contaba teu pai, e desas lecturas que che facía casi correntar a túa nai, pero non sei despois, ti como escritora, que referencias usas? Lóxicamente, seguramente esas tamén, pero logo eu debería dicir, como din moita xente, pero sei que estou mentindo e acabas caendo cando mintes. Eu debería dicir que descubrín na adolescencia, por exemplo, a Illa do Tesouro de Stevenson. E ademais se dis que lle faltaban unhas páxinas ou que tal, queda chulo, de que te as imaginabas as que faltaban, que algúns é verdade, pero todos os do meu tempo e do meu ambiente, que non tiñamos nin biblioteca na casa, nin na aula, nin no barrio. De onde sacaron? Xa. Eu lino de maior. E creo que moitos de nós mentimos tan ben que acabamos crendo, pero a veces é que necesitamos esa mentira para transmitirlle á xente como o que decía Mark Twain, que de cando era neno acordáballe todo teña acontecido ou non. Claro. Pois iso. Pero eu, algunhas lecturas, unhas eran moi cándidas, aquelas corintellado dos 15 anos, e así que cambiábamos facíanme soñar con príncipes azuis, e eu pensaba, decíame unha amiga, cuando mi novio no quiere, como mi novio no quiere que yo trabaje, cuando nos casemos no quiere que trabaje, eu pensaba, ostra, que envexa, a min o meu nunca me fala diso, nunca me di que non traballe, teño que preparar as oposicións, éramos ainda 17 anos cando collín mozo, entón di, non me di que non quere que traballe despois, que sorte ten, cos anos vaste dando conta do que pode significar ese non quere que traballe fora, quere que traballe para el. Entón, bueno, era iso todo. Tamén te axuda, todas as lecturas, incluso as malas, te axudan porque ti tamén vas adquirindo o teu propio criterio e te axudan a pensar, eu así non quero. E tamén esas, pero logo hai libros ao mellor deliciosos que lín e que podo mentir e decir calquera dos que quedaría ben, ou decir que a veces non me acordo o título, non me acordo o autor, pero acórdanme detalles como este. Eu lín unha vez unha historia, oxalá tope algún día, que a min me quedou gravada aquela imaxe de que ben o contaba, un neno que sae correndo, algo lle pasou, e sae desesperado, correndo polo campo, cae, e ponse a chorar na herba, e unha bagua cae nunha herba e vai dar unha folla seca, e unha xoaniña vai beber. E a min pareceme unha imaxe tal como estaba contada, tan bonita, que ata creo que influiu en cousas na miña maneira de escribir, algo que parece tan breve. Logo, un dos primeiros libros que me acordo de ler, que digo, bueno, como autor é coñecido, iso podo dicilo, que é El viejo y el mar de Hemingway. Entón, acórdome que digo, que ben escrito está, que esforzo ten que facer este vello para intentar pescar o peixe, e como che entran ganas de haber que che axudo a tirar tamén. É dicir, a forza das palabras, non ata ese extremo. E vas aprendendo e dándote conta que hai maneiras e maneiras de contar. Nalgúnas sentes a respiración dos personaxes, a iso gustaríame chegar. Cando a min me parece que chego, é o momento máis feliz da escrita. Disciplinada, que é o que me preguntabas, acórdame, non me poñas mala nota nesta. Disciplinada, xa digo, non o son. Ás veces, unha historia tardo ata anos en volver a botarlle man, como a muller xabaril. Hoxe estou feliz, satisfeita, orgullosa, non me gusta a palabra por si se interpreta mal, pero estou moi satisfeita da dignidade da novela. Que a min paréceme que sei que estivo incluso
para o xurado do Nacional, porque a veces enteraste do Nacional de Literatura, sí. Pero creo que estou satisfeita, que a poñan ao lado de outras e que xulguen. Pareceme pola estrutura difícil pero fácil de entender para o lector. Difícil foi para min conseguila, polo que conta, por a complexidade dos personaxes. Eu estou satisfeita, pero xa podería estar, porque empecé hai agora uns 25 anos, porque se había 20 cando se publicou, parei, foi cando morreu meu pai, a min afectárame moito, e parei, retomei non hai moito, porque esa persoa coa que vivo, que me axuda en tantas cousas, ata niso, pedironme outra cousa, e dixen, teño aquelas 50 páxinas aí nun caixón de hai tantos anos e non teño moita gana, retoco iso e doullo. Dime el sí, porque total non la vas a acabar nunca, foi dicir esas palabras, e fixenlle outra cousa, e acabeina. Psicología inversa, que se chama. Sí, pero funcionou. El sabe que estou dicindo a verdade. Foi así. A outra tamén quedou bonita, outra cousa. De feito, deixei, ao final daquela, foi como o comezo desta. Foi, vou poñer a gravadora Cóntame, da Jabalina, a muller xabaril. Aí acaba aquela. Para deixar paso para esta. Así que podemos dicir que é indisciplinada, pero perfeccionista. Cada vez máis, porque cada vez sei dos meus propios erros, pero tamén ás veces collo un libro de hai anos, ás veces cambiaríalle cousas, e outras digo, ostra, que ben o escribira, pois xa non o facía tan mal. A verdade é que sinto as dúas cousas, unhas veces unha, outras, e falando da indisciplina, ás veces é de algo que sale, que non tes nin que documentarte para nada. O estanque dos parrulos pobres é unha historia que eu teño como aquí nunha parte. É unha historia breve, pero non tan breve, porque é non o temos aquí, pero pouco menos ca este. Escribino nunca me pasou así, nunca foi o único caso en 2 días. Porque eu quería que o lese meu pai, eu acababa de saber, daquela, oír a palabra cancro, hoxe sabemos, e máis vivímolo de preto, e vemos que hai vida despois, con pouco de sorte hai vida despois, pero daquela non pensábamos así, entón eu tiña miles de razóns para querelo moito, aínda era relativamente novo. Entón, nada máis enterarme, eu quixen meterme, pasaba o día chorando escondidas, quixen meterme na pel dunha nena de 6 anos que non lle teme a morte, porque a mira con esa inocencia de marchan, xa virán, como cando papá vai de viaxe, logo ven e traeme regalos, vale, fóronse de viaxe, dincho sempre, pois vale, xa volverá. Entón, quixen meterme nesa pel, pero a min caían máis vagos igual, porque eu era a nena, pero tamén era o avó, era a nai, e pa que o escribín. En realidade escribino para meu pai, pa que leuno antes de publicar en folios, díxome que imaginación tes, miña filla, mal sabía el que non me fixera falta ninguna. Foi, bum, saiu así. E foi o último premio de literatura infantil ao que me presentei, o premio de B. O ano anterior gañara o Gloria Sánchez, unha galega, por o Doutor Rus, un libro delicioso. O anterior, Agustín Fernández Paz, cos 13 anos de Branca, outro libro delicioso. 2 galegos, a nivel do Estado. Eu dixen, que bonitos os libros de Agustín e o libro de Gloria, pero a mí o meu gustame máis. Eu mandeino e tiven sorte, e deronlle por unanimidade o premio EDB. E agora, tantos anos despois, un produtor novo, que aínda está empezando, por casualidade é canario e vive en Madrid, chegoulle esa historia e chamoume que quería facer unha película, e eu encantada, e nesas anda. Como chegou a el? Conto porque me convén, porque me parece, para min é un regalo que sabelo. Unha amiga del
que tamén ten que ver co cine, estaba con el en Madrid, nese momento en que a chamou o pai dende Galicia e lle dixo que fago cos teus libros de cando eras nena que xa non me caben na casa, regalos ou que fago. E ela díxolle, bueno papá, podes darllos a quen queiras menos un, ese quero guardalo eu. E como estaba diante o produtor, díxolle iso, que é que é un libro que me quedou dende a infancia nunha parte, era O estanque dos parrulos pobres. É que ese libro creo que o leu un neno de 7 anos e di que historia máis divertida, e rise todo o tempo, que é o que eu quería, pero leu un adulto e chora, porque a mirada non é só como escribas, tamén é como lés, a mirada é diferente. E cheguei aí polo da disciplina. Unhas veces non son capaz de escribir, ou escribo e non me sai, ou pídeme algunha cousa e interrumpo aquilo, e como teño que outra vez retomar dende o comezo para volver a estar metida dentro, para volver a sentir a respiración dos personaxes. Non vale, veño media hora e xa está. Non. Entón, cando tes outros compromisos, outras cousas, houve un tempo que cando foi do Premio Nacional que chamaban para tantas cousas que eu na casa dicía, hasta cando tería que estar super agradecida con algún dos premios que veñen, así deses premios de honra, e chamarme a casa, eu cortar, pousar o teléfono, empezar a chorar, tanto premio, tanto non sei que, non daquela. Xa digo que co tempo aprendes a todo iso, relativizalo, e que bonitos e na máis, que veñan. Pero sentir ese agobio, sabes, de falta de práctica. De falta de práctica. Entón, pois, cando foi do Misterio dos Fillos de Lúa, chamávante para, claro, era a primeira galega Premio Nacional de Literatura, porque non callo deran nin de infantil nin de adultos a unha muller. Entón, a primeira pregoeira muller ainda por riba acabábamos de sacar o Mariano García, que está aí, e máis eu, o libro da empanada e tal, e veña as festas de pregoeira das festas gastronómicas, como non ias ir se tamén como pregoabas o libro de paso. Entón non podía escribir, necesitas un acougo psicolóxico, mental, pero tamén un acougo do día a día. Entón eu dicía, vai che boa, dende que todo o mundo di que son escritora non escribo. Pois eso, vívelo. Hai épocas de sequía, épocas que che parece que se tivera tempo tiña un argumento para cada día, ou para cada... Así tamén co tempo valoras de intentar ofrecer algo que a lo menos ti non ofreceches antes. Cando foi o estanque dos parrulos, eu pensaba que era a primeira en Galicia, creo que sí, pensaba que era a primeira que trataba o tema da morte dunha maneira digamos realista para nenos pequenos. Pensaba que era a primeira. Por xusto despois, na revista en CLIG, nos cuadernos de literatura infantil e juvenil CLIG, viña o tema da morte para nenos. Anda, non era a primeira, resulta que había así. Pero cando ti crees que o que fixeches non o fixo antes ninguén, aunque estés totalmente trabucada, algo aportas diferente, segurísimo. Sempre, claro. Pois así. Interésame moito o papel do teu pai como lector, porque xa non me aches 2 veces como que ti, antes de publicar, dabaslle a ler sempre os teus libros ao teu pai. A meu pai e a miña nai a veces líalle eu en voz alta, ou pedíalle sobre todo a eles que lesen, e miña nai que lía a modo. Hoxe, como non está iso, pareceme un recordo entrañable, o de a súa voz, e a veces lía o mismo capítulo 2 veces para poder lelo máis depresa a segunda, e a min ese recordo pareceme delicioso. Ou o recordo de cando me di chega, eu claro, presumía diante deles porque sabía que era un orgullo para meu pai e para a miña nai unha filla escritora. Entón, pois
Decíalle, mira mamá, chegou en vasco, por exemplo, Pois que noxo, que é un libro pequeno, que bueno, no seu día dixeron que era dos mellores da década a nivel do Estado, ou sexa que algo ten, a min gústame. Pois que noxo, e digolle, mamá, chegou en, mira, en vasco. E ela abre o libro, e nada máis abrilo, e calquera pode comprobar que estou dicindo a verdade, e di, aquí falta o que di o pai, comeranlle unha ringleira. Carai. Sabía, era pequeno, pero sabía os de meus memoria. libros, ata de memoria, as ringleiras. Só por iso non paga a pena escribir. Gocho eu. Pois esas cousas é unha fortuna que os teus, notar en teus pais esa admiración, ese orgullo, que ao millor, se meu pai fose Otero Pedrallo, pois diría, a miña filla pois está aquí. Pero non, entón eu tiven esa fortuna de vivir esa sensación, as primeiras conferencias, chamalos á casa e dicirlle, sentadevos aí, escoitademe a ver como vos sona, e eles dicir, e de paso controlaba o tempo. Hoxe cos anos tiras por onde podes, pero preparabas ata cada chiste para que a xente non se dé conta de que estás morta de medo por dentro. Entón ensaiaba con eles, e eles decían, que ben o faz, decían, che ti, aunque seguises morta de medo despois, iso axudábache a parte de a practicar, a tirar pa diante. Tes dous fillos, non? Un fillo e unha filla. E con eles tamén pasou iso? É dicir, porque ao final escribías para nenos, era un público máis obxectivo que os teus pais. Non, eu deben ser unha mala nai, porque os meus fillos xa eran que non te oian. Como estivemos fomos espabilados niso de ter fillos, entón eu cando empecé a publicar os meus fillos xa estaban na universidade, un acabando e outra xa ia a empezar, xa eran maiores. Cando eu tiña 40, se eu tuve aos 23 recén feitos, pois vamos, xa non eran uns nenos pequenos. Xa, claro. Entón non escribía pensando que fose para eles. Sen embargo, sei que algunha historia que lera a filla cando era adolescente antes de publicala, Asústate Merche, saiu do cuarto chorando como unha madalena, dicindo que bonito, mamá, porque era un adolescente, claro, e metínme na pel dun adolescente daquel momento. Hoxe, pois son diferentes, pero era no momento en que foi escrito, pois como me metín na pel dunha. É unha das primeiras novelas da colección Fora de Xogo, que tamén era unha novidade naquele momento. Por certo, bueno, nada, sigue. Como que, por certo, non podes deixar esa intriga. No, é que ao mellor públicamente isto non o contei. Cando a miña filla era pequena, tiña ela 9 anos, eu non sabía nin que existía o concurso O Facho, que é onde empezou Carlos Casares, María Victoria Moreno e outros moitos. Pois eu nin sabía que existía. E a súa profe Lolita pois soubo dese concurso e mandou de algúns alumnos. Eu, como nai, entereime. Entón dixen, ostras, existe ese concurso tamén para adultos. Entón eu escribín tamén un conto para adultos. E a miña filla dixo, mamá, que non che pareza mal, a min gusta máis o meu que o teu. A ela deronlle un premio de facho e a mí ningún. Bueno, tamén hai que saber perder tamén, ás veces. Pois sí. Nin me acordo que mandaran, nin o teño, nin nada, porque era cando aínda non tiñamos ordenador. Na conversa apareceu moitas veces o teu home, Mariano García, que foi o coautor, efectivamente, destes dous libros, o libro da empanada. Tres, e máis o das festas gastronómicas. É verdade, sí. Que ocurrou moito máis que a min. Como recordas esa experiencia? E, sobre todo, de onde nace esa vertente da túa literatura, a literatura gastronómica? Pois xa sabes que literatura e gastronomía son un binomio perfecto. Sí, certo. Interrelacionado. De feito, hai un libro de Faustino Cordón que di cocinar hizo al hombre, que a cociña alumeou a palabra, dis que os homínidos aqueles baixaron das árbores, conseguiron a posición erecta e cos brazos libres, empezaron xa non só a coller os alimentos como aparecían na natureza, senón a condimentalos, a cocelos co lume e tal, e que foi a cociña que alumeou a palabra. E non sigo por aí porque hoxe non toca, pero
seguiría. Como naceron? Pois verás, Vítor Freixáns foi o culpable, porque el era daquela director de Xerais, Sí. naquel momento, e probou na miña casa unha empanada. E así, medio en bromas, digo, oh, que boa está, debíades facer un libro sobre a empanada. Entón, medio empezou así a cousa, e dije, por que non? Entón, pois que eso fixemos na nosa casa, como lles parece a moita xente, parecenos que as nosas por son das mellores. Algúns parecelles do revés, pero a maioría as nosas son as mellores, por nós tamén. As nosas, bueno, a nai de Mariano teñenlle confundido a empanada no forno e levar a vela e non na traer de volta e deixar outra. Así que algo tiñan. Entón, percorremos non só Galicia, senón tamén os arredores, coa pregunta na boca: onde se fan aquí as mellores empanadas? Temos anécdotas de todo tipo, ata onde nos corrían dicindo fora daqui que xa pagamos os impostos, non sei que queren saber como facemos as empanadas. E entón vira a nova do forno e dicir: é que meu pai, bueno, está maior e tal, tranquilos, vinde noutro momento que el ponse nervioso. Pois pagábamos a fonda de dormir fora, vamos aos hotéis, tal, gastamos moito máis do que demos sacado co libro, pero pasámolo en grande. Chegamos por culpa de Cunqueiro, un fabulador, ata cando escribía en artigos que non eran de fábula. El fabulaba igual, porque por unha lectura del fomos a Arlé, na parte mediterránea de Francia, a buscar a empanada de anguía, que según el ali era moi común. Mal sabía el que unha mestriña e un mestriño ían ver se era verdade. Chegamos a Arlé co noso francés e coas fotografías das empanadas, fomos á cultura a preguntar á xente pola rúa. Había anguías. Seguramente na casa dun galego amigo que fixeron unha empanada de anguías ao chegar ele, dixo que ali era moi común facer as empanadas de anguías e xa está. Bueno, foi bonito ata descubrir, por exemplo, onde aparece por primeira vez a palabra empanada, donde nós atopamos, pois nas cantigas de Santa María de Alfonso X Sabio, unha muller que vai á Virxe de Montserrat, ou sexa, xa era común ir de romería levar empanada, e ademais empanada como na zona de Pontevedra, da zona de Orilla Mar, con zancos enteiros, porque lle roubaron zanco de galiña, di na cantiga. Bueno, atopar esas cousas era emocionante, porque hai moito máis libros e máis bibliografía sobre o pan, que é máis anterior, que é antigo, moito máis antigo que a empanada, que sobre a empanada. Sobre a empanada, para poder chegar a como comezou, hai moitísimo menos escrito, pero foi así. E logo, despois do primeiro, é como cando abres unha silveira e despois xa non rasca. Despois xa veu o libro das festas gastronómicas, tamén de festa en festa. A veces tocaban, pero non pensedes que o pasábamos pipa nese sentido de la festa e a... Porque ás veces somos tan festeiros os galegos que xa daquela, cando fixemos, podían cadrar festas en sitios opostos no mesmo día. E como queríamos recoller no mesmo ano, andábamos a trompazos de un lado para outro. Erades como Panorama. Pois sí, dai como Panorama, dai pa diante, para poder non só que nos contasen que iso valería calquera día, senón para poder nos contar o que viamos na festa. Entón, creo que ese libro, sen nomealo, que somos así ás veces de inxustos, moito teñen usado na radio, non o nomeaban para nada, pero utilizábano, ata cos nosos erros se os tiñan. E logo, o dos doces, a repostería en Galicia, pois tamén percorrendo e preguntando os doces que se facían, que se fan na terra. Aprendemos, como en todo, moitas cousas, algunhas quedan para sempre e outras mesmo quedan sen nos dar conta. Foi bonito. Creo que a investigar aprendín co alumnado, cando facíamos aqueles traballos que presentábamos no Museo de Pontevedra,
investigando con eles os hórreos de Moraña, 711 había. Os hórreos de Moraña, outro ano os apeiros de labranza, a climatoloxía, a astroloxía popular, os xogos populares, as festas. Están premiados no Museo de Pontevedra eses traballos daqueles anos. Creo que fomos boas mestras, Tere. Porque sobre todo porque vas pola rúa e veñen e danche un abrazo, sábeche. E dinche, profe. E digo, que fixeches e tal? Pois son médico en tal. E agora xa falo galego sempre, E digo, ostra, algo fixemos. Sen empuxar, levando da man. Queríache preguntar se están testadas as receitas. É dicir, se todas as receitas que aprenden nos vosos libros vos fixéstelas e papastelas. Fixémolas. Hai unha... E aí quen é o mañoso, tío ou Mariano? Fixémolas os dous. Sí? Sí. Levades vos ben tamén na cociña? É bastante solidario e incluso fai moitas veces a parte máis difícil. E contoche unha anécdota dese libro, xa que dixeches iso. Convidáronnos a presentalo en Suiza, no Centro Galego de Suiza, en Xenebra. Entón, estaba Xoan Anllo, que xa non está, que era traductor na ONU, comeron da nosa empanada ao noso lado, comeu Xosé Ángel Valente. Carai. Pois sí, e convídannos ao libro da empanada, e para lá, ademais, como pagou Iberia, para lá fomos en clase, sabes? Business. Así, claro, dos ricos. Entón, fomos e íamos no avión dicindo, bueno, eu falo da posible orixe da empanada, daqueles pratos feitos con masa sen levedar, sen levedar, aquela masa dura que se lle botaba despois de enchoupar a carne cando ían de caza aos cans e tal, que pudo ser aí a orixe e tal, e ti falas das receitas máis raras, tal. Chegamos ali e o que nos esperaba era outra cousa. Era fariña, masa e tal, e 70 persoas para comer. E nós nunca na nosa vida fixéramos tal cousa. É así ou non é? Entón dixemos, que facemos? Escapamos e dicimos que nós non viñamos para isto, nós viñamos en plan escritores. E que facemos? Ou aceptamos o reto. E Mariano, iso si é certo, que meteu as mans na masa por primeira vez na súa vida. Entón, os dous amasando ali nun cuarto, empezamos a rir como a parvos. Temos unha foto en portada nun xornal, Le Super Marathon de la Galette, que temos até enmarcada, os dous vestidos de cociñeiros. Despois foi bonito porque nos axudaron un montón, ata tiñan o que daquela era unha novidade para esterricar a masa, xa toda xunta, facer empanadas por un tubo, pero aquelas primeiras fixemos empanadas de millo sen tapa. Carai. Que a tapa é que máis traballo leva. Entón, sen tapa, ala, a comer. Quedaron felices, fixemos ya arroz con leite, que foi unha receita, non digo de quen o libro porque é moi famoso, e non o digo, está mellor a miña, porque aquela saiu arroz pedra, duro de carai, sabía ben, pero estaba duro, así duro como unha pedra, e hai que ter un punto que yo teño collido, entón, pois nada, a anécdota é que primeiro foi así, despois foi moi bonito, pasámoslo en grande e presumimos de que comeu a nosa empanada o poeta Xosé Ángel Valente. Carai. E viñemos para casa con que tamén a temos nunha foto, que fixeron unha empanada con letras despedíndonos e todo ali, moi cariñosos, moi entrañable todo. Pregunta. Calquera día levante a Masterchef Celebrity. Non, xa me chamaron unha vez, non pa ir, para un programa de cociña na tele galega cando foi de sacar aqueles libros hai moitos anos. E eu dixen na casa, se me puxen tan nerviosa, co estómago revolto para non decir máis, só porque mo digan, que pasará se eu teño que facer? E dixenlles que non. Despois paso o tempo e dixe, o mellor era unha experiencia máis, pero eu empecé a pensar, chámanme para un programa de cociña, empecé a pensar que eu tiña que facer todo, ao non estar afeita pensas que non hai persoas para cada cousa, que ti solo era para estar ali no...
eu pensaba que eu tiña que facer todo, mi madre, o guión, o presentar, o que fago, o picar a cebola, todo, non. Entón dixenlles que non, que era de un que de Vigo tamén, o que me chamara, que tamén foi o guionista un deles de Platos Combinados. Cermeño foi o que me chamou. Cermeño, para que saibades que é verdade. Como vemos dicindo, publicaches moitos libros, gañaches moitos premios. Hai algo que che quede por facer? Hai algo que che gustaría facer que nunca fixeras e que che apetece a mellor nesta época poñerte a iso? Algo sí, porque senón é como se estivese morta. No, e non quero. Nin E tanto, non nin quero. tampouco. Fixen, como er, gustaríame que algún que un musical que escribín e que xa se fixo, pero en pequeniño, en plan así, demasiado humilde, que como eu imaginaba con eses luxos de produción que non tiña, porque eu todo o cine que fixen e todo iso foi sempre sen diñeiro, gastando, non, como case todo en Galicia. Non do revés, pero sí que me gustaría ver, por exemplo, facer iso. Gustaríame seguir experimentando como facemos os mestres de escolas, con cousas que non sei e aprender. Fixen algo de cine, non nos saiu mal de todo. Poden ver gratis a 2 letras e xulguen. 2 letras, poden vela. Ou A Última Moeda, poden vela. E así que gústame, descubrín que iso tamén contas unha historia de outra maneira, tamén é atractivo. Gustaríame facer teatro ao grande. O teatro que fixen como alumnado foi maravilloso e moito aprendín. Moitísimo aprendín con eles. Pero era todo de vestiario, pois todo feito por nós, todo, decorados, vestiario, non había apuntador, porque eu berráballes ás veces cruel de isto está mal, non sei que, pero a hora que tocaba a estrea, todo era loanzas, que ben o facedes, que maravilla. E como a xente non sabe cal é o que é o que tendes que dicir, aunque vos trabuquedes, vos tirade pa diante, que pensan que é así. Entón, nin apuntador tiveron nunca. En 1985 leveinos, aparte de ir a outros sitios xa antes, as segundas xornadas do galego no ensino en Santiago de Compostela, e diante daquel profesorado de universidade, de institutos, de colexios, eu falei sen papel, porque eu pensaba, isto vivino, mameino como é o alumnado, non tiño orgullo de non teño que ter papéis diante lelo. Fíxeno, amigo, pero que nervios diante daquela xente tan importante. Entón falei, pero eu creo que tatexei cada 5 minutos, que tatexaba cos nervios. Pero chegaron os meus alumnos e foi cando eu xa me sentei entre o público, non me necesitaban, porque así os preparara. Entón non me necesitaron para nada, eles montaron o escenario, eles fixeron todo, actuaron, e os aplausos viñeron despois, porque, digo, eu podo na teoría, pero aquí tende a práctica, vedes? E fixeronno de maravilla. Entón, como era? O Carneiro ao Espeto era o título, porque en Moraña hai unha festa moi emblemática que chaman o Carneiro ao Espeto, a máis que é a que aparece na portada do libro das festas gastronómicas. Bueno, pois entón aí tiraches para casa. Claro, porque é tamén moi vistosa, sabes? É moi chama moito a atención. Non sei que che quería dicir. Eu non sabía desas artes túas, e non mando che traer aquí que nos espetaras un carneiro aquí, co permiso de Gonzalo e Maribel. Pois para a próxima. Exactamente. Para a próxima, sí. As próximas celebraremoslas xuntos. Agradezoche moito que estiveses connosco, Fina. Grazas tamén ao público que nos acompaña en Cartabón. E nada máis, ata a próxima. Pois moitas grazas a ti por traerme. Foi un luxo, hoxe que todo o mundo fala e ninguén escoita. Sentirme escoitada é un luxo. Así que moitas grazas a ti por tirarme da lingua. Escoitarte tamén é un luxo.